Punto terceiro, proposta de transmisión da terraza na Praza do Campo, La Goleta. Portavoz socialista ten a palabra. Señor alcalde, no ano 2011 aprobouse a adjudicouse o uso privativo mediante a concesión administrativa da vía pública para uso de terrazas da Rúa dos Ferradores. Un dos adjudicatarios, tras o cese da súa actividade, solicita a cesión desta concesión a favor de don Isidro da Pena Suárez. Unha vez que os servicios técnicos e os xurídicos comprobaron que así se cumpren todos os requisitos legais, procede a propoñer os seguintes acordos. Propoño ao Pleno da Corporación, previo dictamen da Comisión Informativa Permanente correspondente á adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a cesión da concesión dunha terraza tipo A, superficie 46,40 metros na vía pública, Praza do Campo, das características que constan no plano de localización anexo ao prego de condición solicitada por don Juan Carlos Naveira San Martín a favor de don Isidro da Pena Varela, nos termos que constan no referido documento. Segundo, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os seus efectos oportunos. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, se os técnicos informaron favorablemente, nós evidentemente non vamos poñer pega. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, pois na liña do que diciamos, creo que foi o mes pasado que viña outra transmisión, é sabido que o BNG estaba en contra de facer aquelas terrazas, non vou a reabrir aquel debate, mas sí que é certo que sería injusto oporse a que esta persoa poida recibir esa transmisión e que o resto sí que poidan explotalas. Por lo tanto, estando en contra do fondo, estando en contra das terrazas, o noso voto é de abstención para non prexudicar a este veciño que ten todo o dereito do mundo a explotar, igual que os demais, estas instalacións, malia que non estemos en contra da existencia desas instalacións. Portavoz de Betanzos Novo. Solicitámoslle, señor alcalde, que nos dé acceso a prego de cláusulas administrativas das concesións das terrazas na Plaza do Campo. Non hai ningún problema. Mañá mismo poden pasar por o departamento correspondente a revisarlas. Non hai ningún problema. Portavoz popular. Bien, nada que objetar, bien informado favorablemente por todos los técnicos correspondientes, con lo cual es un paso más para esta cesión. Ben, portavoz socialista, portavoz de Betanzos en Común, portavoz nacionalista, portavoz popular. Ben, se que somete a votación. Sometes a votación o punto terceiro, proposta de transmisión de terraza na Praza do Campo, La Goleta. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, se aproba cos votos do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos en Común e a abstención de Betanzos Novo e Grupo Nacionalista. Punto siguiente.